Datos máis que positivos son os que recibe o Museo de Pontevedra neste 2017 con máis de 100.000 visitas ata o mes de agosto. O deputado da área de Cultura asegurou esta mañá que estes datos chegan grazas ás máis de 9.000 visitas que recibiron os Soños de Miguel Vidal, ás máis de 7.000 da Mostra de Caruncho e ás máis de 6.000 que recibiu de momento a de Moldes. Leal di que estes bons resultados chegan grazas á vida do Museo de Pontevedra. Eu creo que trátase de moi bons números e sobre todo de exposicións que eu creo que están levantando pois moita expectativa na xente para o que nos queda tamén daqui a final de ano. Un museo que o vindeiro ano celebrará unha data moi especial coa celebración do seu 90 aniversario. Bueno, vais a celebrar con moito cariño e sobre todo tendo en conta que este museo pois é un museo con moito pasado, cun pasado esplendoroso, como ben demostran as súas edificacións e todo o que alberga, sigue tendo un presente, polo que podedes ver polas cifras de visitantes que se van achegando día a día, e eu creo que sobre todo está tendo un futuro xa non só en novos públicos que van chegando, que sí que é verdade, sino sobre todo tamén pois en temas de novos artistas que están expoñendo aquí, pois como tema de novos valores ou os creadores de arte contemporáneo pois que veñen a través do mestrado da universidade. Por diante quedan meses de moito traballo e de moita actualidade, e pese a que o deputado non puido adiantar ningunha novidade da programación que terán de cara ao vindeiro ano con 90 aniversario, Leal sí que lembrou que neste 2017 aínda quedan por diante a exposición adicada a María Viñals, a do certame de novos valores e a do artista pontevedrés Jorge Castillo.